decisión, Feijóo cumpre a súa palabra. Dixo no período electoral que ia por o cartel de se vende no Audi que xa popularmente se coñece como Audi Force One. Dixo que o faría si gañaba as eleccións. Ben, dito e feito. O Audi Force One está á venta. Este coche é o paradigma precisamente do que foi unha acción de goberno vergoñenta e basada no despilfarro. Un símbolo dese pasado oscuro do bipartito vai a deixar de pertencer ao Parque Móvil da Xunta de Galicia. Deste xeito, cérrase unha etapa e comeza outra completamente nova, donde non volverá a haber este tipo de compras enfermizas co único sentido da pompa e do boato para o señor presidente da Xunta. O coste de mantemento deste vehículo, que ascende a un total de 79.702 euros, tendo en conta tamén impostos e gastos de peaxe. É dicir, se falamos de 80.000 euros ao ano que costaba este Audi, significa que desprendéndonos deste Audi, a administración galega, todos os galegos, van a forrar 320.000 euros na legislatura. Estos son datos públicos que coñecemos todos. Polo tanto, eu dito isto e con estes datos encima da mesa, pediríalle aos responsables do Partido Socialista que nos digan se efectivamente lle siguen recomendando ao señor presidente da Xunta que non se desprenda deste vehículo. Pediríalle aos responsables do Partido Socialista se poden seguir dicíndolle a todos os galegos que non se debe vender este vehículo. Nós entendemos que sí. Temos un novo goberno, temos un novo presidente, temos unha nova forma de entender como gastar os cartos de todos. Acabouse o tempo en que Galicia salía nos informativos nacionais precisamente por estos
feitos de derroche total dos fondos públicos. Eses novos tempos necesitan, lóxicamente, novas decisións. E desde o Partido Popular de Galicia entendemos de xeito claro que a decisión da Xunta de desprenderse do Audi Force One é unha decisión axeitada, significa aforrarlle cartos a todos os galegos, que desfacerse dos 23 Audis que son coches de luxo e que para este tempo non nos los podemos permitir no goberno galego, é unha decisión axeitada. E, ademais, asumimos tamén o compromiso de que os fondos recaudados por a venta destes coches de luxo non se van a destinar para coches do conselleiros. É un compromiso que se asumiu e que mantemos ante todos os galegos. O que sí está claro é que o señor Vázquez, si ten esta forma de pensar, si el considera que debemos seguir manteñendo estes vehículos de luxo na situación actual, en que todos os galegos e todas as galegas teñen que apretarse o cinturón, teñen que mirar hasta o mínimo cada euro que gasten, si el pensa que nós debemos seguir mantendo este coche, empregando este coche con estos excesivos gastos, entendemos perfectamente por que ten que estar nas bancadas da oposición. Porque unha persoa con esta forma de pensar non pode ser o responsable de xestionar os cartos de todos os galegos, e menos aínda nestes momentos de dificultade. O que si está claro é que o señor Vázquez, que as súas declaracións, salvo rectificación, consolídase como un digno sucesor da visión do derroche na xestión dos